presentes, lo que se trata é de ampliar un pouco, non sei se para mal, para ben é casi imposible, a información que estaba contida nestes 4 ou 5 minutos de presentación do proxecto do libro, que realmente está moi ben sintetizado. De modo que o que imos facer agora é unha ampliación que é unha presentación do teu libro por parte do editor, por parte de algunos dos responsables máis directos. A mí, como presidente do Consello, tamén como historiador profesional, me complace moito poder acoller esta presentación, porque creo que non é un libro común, nin é un libro que se faiga todos os días, é un libro ambicioso, un título quizá un pouco ambicioso en exceso. Eles explicarán por que escolheron este título. Para mí non é de todo convincente, pero non vou facer agora das páginas tesis de explotar en falta aquilo que non está en todas as cosas. Creo que é un libro ambicioso e é un libro que además reflicte moitos anos de traballo, que se dice, moitos anos de traballo con unha mesma dirección e con un mesmo objetivo, que é introducir o que podemos chamar o pensamento arqueológico no campo ou ben da xeografía, da ciencia do espacio, ou ben da historia da ciencia do tempo, e, por tanto, combinar esas dúas miradas cunha perspectiva, creo que neste sentido, integral, e que ten moitas posibilidades de futuro. Eu creo que este libro quizá tarde en ser entendido, quizá tarde en ser incorporado ao que é o saber oficial, digamos, da nosa historia e do noso pasado. Pero, en fin, iso xa o tempo dirá, por tanto, non vou facer moitas máis previsións sobre isto. Creo que hai libros que, a pesar de ser feitos por moitos autores, teñen un estilo común, e este é un deles, que ten o estilo que dá sucesivos proxectos de investigación. É, sobre todo, unha investigación aplicada. Aquí vese como está incorporado casi todo este grupo de investigación que naceu de unha forma tentativa hai máis de 20 anos na Facultade de Xeografía e Historia, no Departamento de Prehistoria, e que comezou a dar os seus primeiros pasos, se recordo ben, na miña época de reitor, que no ano 1993, ou 91, e que está vinculado a algúns dos grandes proxectos, podemos decir, de vinculación de obras públicas ou vías públicas de investigación, como foi, por exemplo, a gasificación de Galicia, como foi o Monte Gallás, como foron algúns outros as vías de comunicación. Creo que é unha forma moi original de poder combinar o que é capacidade científica e o que é oportunidade económica. Non sempre para a universidade está aberta esta opción. Na universidade, ademais, temos, quizá por nosa propia herdanza eclesial, temos unha certa prevención sobre iso que se chama invasión da empresa no ámbito universitario, ou esa subordinación a certos intereses que comunmente son chamados espurios, como se aqueles que dicen eso e cobran un salario a fin de mes non tiveran tamén unha orixe, quizá tamén espurio, de que a pureza é moi difícil de manter en termos absolutos. Lamento ter que dicir isto, porque o ideal sería ser puro absolutamente, pero para ser puro absolutamente hai que estar na eternidade. A eternidade é un minuto, un segundo, nada. O resto é constancia, ou que sí. De modo que este libro ten información, pero ten sobre todo unha mirada nova. É unha información que non son capaz de avaliar de todo, porque non carezo da capacidade técnica que teñen os autores e o equipo que dirixe Felipe Criado, pero a mirada é unha mirada que creo que vai resultar moi instructiva para non só para os prehistoriadores e arqueólogos, sino para
dos estudios do patrimonio, estudios da paisaxe. Aquí hai unha aposta por entender, por unha parte, o que le chaman paisaxe histórico, paisaxe tradicional, que no fondo a paisaxe que casi chegou até nós e que describiu magistralmente, como tamén se recoñece no libro, a Verbuller, non só a Verbuller, pero a Verbuller podemos decir que é o paradigma de como un científico social é capaz de facer un inventario dun mundo que morre antes de que morra, que no fondo é a ventaxe de 20 ou 30 anos de andar a pé polo territorio galego e polos arquivos galegos e polos catastros galegos e polos mapas galegos para poder combinar o que é o zapato co que é cabeza. Orlando Ribeiro, creo que era Orlando Ribeiro que dicía que o xeógrafo é basicamente zapato e ollo para percibir, para retratar, para tomar nota, e zapato camiñar. Buller tuvo eso, pero tivo tamén a oportunidade. Foi un autor nun momento histórico preciso. Por tanto, aquí está ben recollida a súa obra. Creo que hai unha homenaxe explícita a Verbuller, que vindo de quen non é xeógrafo, ningún grupo que non son xeógrafos ten o seu interés. Para nós, historiadores que durante moito, pelo menos no meu caso, tuvemos un tempo dedicados á historia agraria, Buller tamén, ainda que o seu libro xa foi publicado cando xa teñamos feito basicamente moitos os traballos que, por no meu caso, que dediquei á propiedade da terra, pois Buller é un referente que sigue sendo importante e, ademais, teño que dicir que hai uns anos, quizá 14 ou 15 anos, nesta mesma sala, tive o honor e a oportunidade de presentar a versión galega deste libro tan citado e tan pouco lido, chamado La Canice. Ese de análise, de interpretación d'un bien complex a breve. E foi publicado na versión galega nunha colección que infelizmente quedou sin culminar, quedou por culminar, que era a colección de clásicos sagros galegos, na que foi incorporado este texto de Verbuller con traducción tamén do saudoso Benjamín Casado, que foi quen fixo a traducción desto. Pero, bueno, aparte desta referencia a paisaxe chamada tradicional, no que hai outros autores que foron moi importantes, non digo tan completos como Buller, pero importantes, estou pensando en don Jesús García Fernández, que creo que fixe un traballo que para aquel tempo é anterior a Buller, foi tamén esencial, ou quizá, bueno, xa non digamos Otero Pedrallo, pero como Otero Pedrallo é como un torrente que vai por todos, toca tantos temas literarios, históricos, patrimoniais, en fin, políticos, que non é sempre fácil de dominar como un cabalo socado, que non ten xinete que o leve por o río. Pero, en fin, Otero Pedrallo ten moito que ver tamén na nosa propia percepción actual da paisaxe. E dito todo isto, despois hai, que eu xa vou comentar o que les digan, porque eu non sei, non teño opinión tan segura ou algo segura sobre elo. Esas tres grandes modelos de paisaxe que a mí me parecen seductores, pero que teño que ler con máis calma para poder, digamos, digerirlos e metabolizarlos. Non teño, isto chegou ao monte, non é porque non é por unha disculpa, non é por culpa do editor, pero o autor que estaba fora. De onde hoxe, pois, é o que puide ver. Pero, bueno, esa idea das paisaxes feita arquitectura, ou arquitecturizada, dicir, non? Hai paisaxes divididas e as paisaxes fortificadas, que máis ou menos representarían a Mámoa, o Petrógrafo, o Castro. E logo, que ten que ver con todo o que está unido a isto, creo que permite encontrar aquí o que todo científico, especialmente científico social, quer encontrar, que é unha especie de explicación global morfolóxica dun problema moi amplio, sin que teña que estar buscando
visual ten tanto en forma de fotos como en forma de esquemas, con forma de mapas, xa para os que imos con frecuencia ao oftalmólogo presentan unhas dificultades, pero vexo que foi feito por xente moi nova que ten vista de águia. Tanto non ten estas dificultades, pero suxiro que tamén, señor editor, tedes que pensar nos que xa pasamos unha certa... Están en un formato máis grande. Aí eu xa podría ser competitivo. Exactamente, un formato... Pero neste formato, realmente, estou fora da carreira. Hai fendas digitais e fendas oftalmológicas. Entonces, claro, pero que vexo un mapa, eu que sei, vexo ben o mundo, pero vexo máis. Situación do caso de folleto. Pode ser. Admitamos que sí. Sí que cheguei a observar que, aparte de ter moita información que está vinculada aos proxectos de investigación, pero non pode ser normal, hai unha descarada predilección por certas comarcas de Galicia e outras que quedan a la buena de Dios, incluídas a miña natalicia, que é a Chaira do Miso. Pero, por exemplo, o Suído está espléndidamente representado. O Sur de Pontevedra, non sei se está moi ben representado, non sei se estaría totalmente de acordo con esta marginación das grandes da agricultura de espacios cerrados, que é o norte de Lugo de Coruña, o norte da Galicia septentrional, máis ou menos se pasa por encima, e incluso as montañas orientais tamén está, salvo nunha referencia ao Courel, tamén está discreta e piadosamente marginal. Pero non se trata de que sexa representativo, isto é unha crítica personal aos seus autores, pero cariñosa. De modo que, para decir un pouco as palabras, é un libro que provoca, é un libro que propón miradas novos, é un libro que terá que ser debatido ainda moito, é un libro que ten como objetivo colocar a metodoloxía e o saber arqueolóxico no centro da interpretación de Galicia non só como paisaxe, senón como lugar patrimonial. E isto creo que é moi importante, como dixen ao principio, é moi ambicioso e, por tanto, eu confío que nos dentro da nosa historia intelectual como un referente por moitos anos. Non é un referente estilo Buller, en estilo Terro Pedraio, é de outra forma, pero creo que vai ser para os tempos que nos espera vivir, se que daquela a arqueoloxía, porque como o pasado non está garantido e o futuro non existe, quen sabe o que pode acontecer. Pero, en fin, quedará unha forma de porque non era boa. Tamén debo darlle os parabéns ao editor porque é un libro difícil, é un libro caro, é un libro caro de execución, caro de promoción, en fin, non ten risco, pero é un risco que hai outra que de vez en cando hai que arriscar, ainda perdendo para gañar. É un paso atrás para vivir impulso, que diría o comandante, e para contribuir a mudar un pouco a noso propio panorama intelectual, de saber do patrimonio, do saber da historia, do saber da arqueoloxía, do saber do espacio, que de todo isto se fala neste libro, chamado Atlas. Xa dixen que teño as miñas reservas sobre esta propia palabra tan antiga do propio termo tan moderno. De modo que sei que quere falar agora. O editor, que por que fala o doutor? Muchas gracias en nombre de Fishnice, muchas gracias a Ramón Villares o José da Cultura.
sempre crimos nel, a verdade é que este é un destes libros anticipatorios que é necesario nun catálogo como a Xerais, que é un catálogo amplo. Xerais este ano superou os 4.000 títulos, superou os 11 millóns de exemplares vendidos, e probablemente este creo que vai ser un dos libros deste catálogo de 4.000 que sempre van a permanecer e sempre se van a considerar necesarios, porque son obras decisivas e non son un historiador nin especialista en un outro ámbito que non sexa o educativo. Si considero que é un libro que vai ser un referente. Entendo que vai ser un referente por tres razóns. Unha, polas razóns de contido que Ramón Millares expresou e que non vou eu nin a discutir nin a tratar de emular. O carácter da paisaxe como un concepto transversal que se utiliza tanto na investigación básica que sustenta os traballos do libro como no proceso da súa comunicación, que é o que se establece na obra, me parece moi atractivo desde o punto de vista da edición como da súa utilización didáctica, que agardo que sexa, digamos, considerada como, sobre todo, para aquelas persoas que non sendo estrictamente, non formando parte estrictamente da comunidade académica, que é o primeiro círculo o que se dirixe, si, sin embargo, son persoas, digamos, curiosas e que queren saber máis de nós. Creo que é un libro que axuda ou contribúe dende esta perspectiva, insisto, da paisaxe de concebida de forma transversal, pois a comprendernos, a sabernos, a coñecernos, bueno, eu creo que iso pode ser moi interesante. Despois pareceunos tamén moi a considerar que, sendo un libro coral, sendo un libro colectivo, que tamén expresou agora Millares, é un libro que ten uns editores, en este caso son cinco persoas que funcionaron como tales, é dicir, é unha obra colectiva moi diversa, é unha obra que ten moita unidade, que ten moita coherencia, que ten unha vontade explícita. Eu creo que, isto non vou a decir se cada pode ser arriscado, pero ten unha vontade explícita de intervir e de participar e de contribuir a ese debate que, máis alá de cuestións historiográficas e de metodoloxía xeográfica, o país acomete alrededor da cuestión do territorio. Este libro, digamos que debe de contribuir a ese debate máis complexo, no que hai moitos que votamos en falta que compartamos unha posición original, sería das grandes posicións originais que unha comunidade ten alrededor das súas cuestións básicas. Creo que son imprescindibles para afrontar o futuro e probablemente esta é unha contribución a ese debate alrededor do territorio. Por último, tamén nos pareceu que era importante que a investigación básica en proxectos como os que participa o INCIPIT, participaron esos 21 autores, pois tamén realicen estas persoas un esforzo de divulgación, que non é outra cousa que de comunicación e de visibilización, ainda que o libro é complexo, o libro moitas veces é técnico e moitas veces os que non somos
esta cuestión da divulgación para nós é moi importante no ámbito da edición, porque precisamente os editores o que nos dedicamos é a intermediar no proceso da comunicación dos contidos culturais. Probablemente este atlas arqueolóxico, a verdade é que tamén coincidimos que o título e a aparición desta palabra dimos en moitas voltas, pero tanto César como Felipe teñen argumentos magníficos e convincentes para que estén presentes esta palabra. Non sei se a crítica para que esperen. Realmente, hoxe teñen que esperarse de novo porque teñen unha comunidade importante para facelo, pero nos tamén éramos, demoslle moitas voltas. Sempre buscábamos a presencia desta palabra que non levara ali no título, como non levara ali do que apareceu. En todo caso, reiterarlle esa nosa gratitude, o noso compromiso de que agora temos un traballo común de facelo visible, de facelo accesible pois aquelas persoas que teñan interese en adquirilo, e como tantas outras cousas en Galicia, pois en Galicia e na edición galega neste momento este libro non sabe con máis apoios que o que poden proporcionar os autores, non? E os editores e os lectores e as lectoras, que, bueno, en definitiva somos os que formamos a comunidade, e agardemos que podamos formar comunidade de lectores, lectoras e usuarios do atlas arqueolóxico da paisaxe galega. As propias presentacións son unha oportunidade tamén para abrir o debate, non? E a mí iso, a verdade, que me parece máis alá da retórica comercial que os editores utilizamos con maior ou menor éxito. Realmente aquí, nesta obra e nas presentacións desta obra, estamos percibindo que se fala de cousas importantes, de que se fala con categorías necesarias e que realmente demostran que a edición do libro paga a pena. Nada. Muy bien, César. No, tú mesmo. Por orden de idade, tú mesmo. Bueno, nada, moitas grazas. Os novos queredes ter todo, ter un poder. Hai que respetar un pouco a tradición greca. Eu quería falar do último porque darme aos ojos, normal. No, venga. Buenas caras. Nada, eu resumo. Ante todo, tamén moitas grazas, sobre todo, bueno, a Museo de Cultura Galega por fazer esta presentación. E unha vez máis, igual que fixemos a presentación da semana pasada en Vigo, moitas grazas a Xerais por, bueno, este dito pola mostra, por publicar este libro, que efectivamente o libro, bueno, que ten a súa comunicación, tanto un pouco por la parte puramente material do libro, non? Un libro, pues, caro de producir, caro de editar, por tanto, caro de vender, e por tanto tamén, pues, aquí de vender libros distintos, pero que ao mesmo tempo, pues, iso, é un proxecto que sería bastante difícil de conferir sin a complicidade da editorial, en este caso, como Xerais, ¿no? Porque o destino mellor máis tradicional do libro como este podría ser a publicación académica, únicamente para os académicos, e aí daría cousa, e ainda así tenía problemas para ser publicado, porque escapa bastante da extensión do que eu semía escrito no libro académico, con tantos libros deste estilo. Por iso creo que, bueno, hai unha converxencia de factores que fixeron posible despois dun proceso longo, como tamén dixo Bragado, sacar este libro adiante. É un proceso longo, tanto o proceso propio editorial do libro, que supoño que nos 3 anos, quizás, en os primeiros contactos que fixemos, como, por suposto, todo o proceso que está por detrás do libro conta. O libro, pois iso, como calquera libro conta unha historia ou varias historias. Este libro esencialmente conta unha historia moi xeral, é unha historia moi particular da prehistoria, basicamente, de Galicia. Dentro desa historia tan xeral, de trazo máis amplo, trata de introducir outras historias máis concretas para, pois, combinar un pouco que un discurso que pode ser máis difícil de seguir, ao mellor ás veces, máis abstracto, que usa conceptos máis teóricos, con exemplos concretos que intenten un pouco de mostrar como esas ideas que poden, ás veces, parecer un pouco abstractas do que de seguir, realmente se poden visibilizar a través de paisaxes e lugares concretos que un pode ir, visitar e intentar, pois, un pouco ver a
deixa de ser a principal fonte para estudar a paisaxe, a historia e a evolución das comunidades humanas, e xa hai outras fontes que pasan a ter máis peso, que é iso que chamamos os alicerces da paisaxe tradicional. O libro conta esta historia partindo precisamente de eso que chamamos a paisaxe tradicional un pouco como tempo de chegada de todo isto que tentamos contar no seu pasado, pero tamén como tempo de comparación, sobre todo, para facer un pouco máis entendible como ao longo do tempo se foron introducindo algunhas das cousas que logo caracterizan iso que chamamos a paisaxe tradicional, pero tamén como houve outras formas distintas de relacionarse das persoas co entorno que deron lugar a formas moi diferentes, pois iso, de organización social, de organización política, de universo simbólico e demais, que tentamos artellar sempre a través da idea da paisaxe, non? A paisaxe, o propio título indica, é o concepto fundamental do libro, e un pouco tenta reemplazar outras narrativas habituais para contar a historia, como pode ser a da evolución tecnolóxica, que é a narrativa máis tradicional, a idea da pedra, a idea dos metais, etc., sustituindo ese argumento, esa liña argumental, por outra que basicamente parte da idea de que iso que chamamos paisaxe é sobre todo o resultado da materialización no espazo, das formas que as persoas teñen de ver, entender e relacionarse co mundo. E que iso, a unha escala moi xeral, sucede de formas, a partir basicamente de tres formas fundamentais de relación das persoas ao entorno, que son iso que chamamos a paisaxe monumental, a paisaxe vivida e a paisaxe fortificada, nese longo tempo que vai nos menos de hai uns 6.000 anos, uns 7.000 anos, ata hai uns 2.000 anos no pasado. Entón, pois, como decía Villares, é unha, por lo que ten, digamos, de novedoso, por lo menos para o público xeral, se cada non tanto dentro do mundo académico, o público xeral, pois pode ser un libro que sorprenda ao inicio, que sexa difícil de entender, porque tenta un pouco intencionalmente provocar unha nova forma de entender a prehistoria das comunidades humanas, sustituindo os conceptos máis tradicionais por outro concepto fundamental como o de paisaxe e todo o que ese concepto ten por detrás. Por lo tanto, un libro que está un pouco a veces entre a divulgación que exige unha certa complicidade do lector e o puro libro académico que requeriría de muchísimo máis aparato empírico, de muchísimo, bueno, de outras formas de estructura diferentes. Por lo tanto, quizás ese é un libro que ten un mercado probablemente non moi amplo todavía, pero que un pouco intenta apelar a un público intermedio entre o que sería un puro produto de educación e un puro produto académico. Non sei se a posta será exitoso ou non, aclaremos que sí que o sexa, pero de feito, en certo sentido, un libro que tamén tenta crear o seu propio público específico, apostando por a idea de que ese público sí que pode existir. Aparte destas cuestiones máis xerais, como se dixe, o libro ten unha estructura relativamente sinxela, basicamente 4 capítulos principais, que fala da paisaxe tradicional, e máis logo os que describen as diferentes formas, que nos consideramos principais formas de paisaxe que sucederon na prehistoria de Galicia, e logo inicia o libro con un capítulo, digamos, máis teórico, que explica un pouco máis por que é importante o concepto de paisaxe, por que ese concepto vai ser utilizado como fío argumentando o libro, e remata un pouco un capítulo que tamén quizás un capítulo un poquinho máis valorativo, no que o libro, como decía outro a semana pasada, non é un manifesto que fale un pouco da necesidade de proteger a paisaxe ou que trate de apostar por determinadas formas de relacionarnos con a paisaxe, sino que máis ben trata de aportar ideas ou argumentos para entender como no pasado se produce esa relación e, por lo tanto, que cada lector tira as súas propias consecuencias acerca de que leccións poderíamos sacar hoxe en día respecto a nosa relación con a paisaxe hoxe en día. O último capítulo fala un pouquinho, digamos, deso, pero non é un libro, valorativo, non é un manifesto, nin un libro que tente aportar ideas para unha política de paisaxe, ni siquiera para unha política de patrimonio, sino máis ben aportar argumentos para que cada lector, como dixen antes, unha complicidade que o libro demanda, pois tente tirar as súas propias consecuencias. E o título do libro, que é un tema, está sobre Villares sobre a mesa, é un tema que agora nos ocupou bastante tempo tamén. Temos unha colección de correos electrónicos intercambiados entre nós, falando de cal sería o mellor título para o libro e demais. E ao final apostamos por incluir a palabra Atlas no título de forma explícita basicamente por dúas razóns. A primeira razón é que o propio
onde se ve que non responde a ese concepto normal de atlas como unha colección basicamente de mapas con uns poucos textos. Non se vai ver un texto con uns poucos mapas, con uns poucas figuras, pero que quixemos manter ese termo de atlas un pouco para resaltar de forma explícita no propio título a importanza da dimensión espacial no que na historia do libro conta. O libro é sobre todo eso, unha historia do espazo, da relación das persoas co espazo, e unha relectura do que chamamos a prehistoria desde un punto de vista que prioriza sobre todo eso, a relación das persoas coa paisaxe e a forma na que esas persoas interactúan con ele para construir a paisaxe. Entón, o concepto de atlas está introducido de forma, está mantido de forma explícita no título con esa idea un pouco, pues, que por un lado, sin chamar engaño, tenta de chamar a atención de xeito un pouco metafórico sobre esa importanza da dimensión espacial do libro. Bueno, pola miña banda nada máis, moitas grazas de novo a Xerais unha vez máis, e a vos da Grupo da Galega por acollernos este día, e por suposto, como o propio vídeo indicaba, e como se mencionou, grazas tamén a todos os compañeros, moitos deles presentes acá, moitos tamén dos autores de partes maiores ou menores do libro, autoras tamén estamos homes, a semana pasada éramos homes tamén, pero bueno, no libro hai unha participación tamén importante de mulleres, e eso, moitas grazas a todos os que figuran como autores no libro, e tamén a toda a xente que non figura como autores, porque non escribir ninguna parte concreta deste libro, pero sí que está detrás de moitos dos traballos que, de unha forma ou outra, se recollen e se sintetizan nesta historia, que tanto a historia, ou pretende ser tanto a historia da paisaxe antiga galega, como unha historia, en certo modo, das investigacións que nos vamos facendo desde aí uns 20 anos. Gracias mucho. A verdade é que podes comenzar exactamente case onde remataba César, podo ainda engadir un poquinho máis en relación co tema da verba, da opción pola verba atlas no título. Porque abundando no que plantexaba agora mesmo César, a idea de optar finalmente pola verba atlas como cabeceira do libro ten que ver ca vontade de facer realmente un atlas cognitivo, un atlas intencional, é dicir, un xeito de libro que poda ofrecer ao lector ou lectoras os instrumentos necesarios para compoñer por sí mesmos ese atlas da paisaxe ecolóxica galega. De feito, creo que, aínda que exixindo seguramente un certo esforzo intelectual, o libro fornece a todo o mundo, sen necesidade de que se sean especialistas en arqueoloxía, ou en historia, ou en xeografía, o libro ofrece a todo o mundo algúns elementos, algúns conceptos, algúnas imágenes tamén axeitadas para que, enfrentándose ao espazo, ao contorno que vemos na actualidade, a xente poda por sí mesmo deconstruir os diferentes planos de paisaxes arqueolóxicas que lle aparecen. É dicir, en definitiva, é un atlas en canto ofrece un conxunto de mapas, pero non un conxunto de mapas no sentido convencional de un atlas ao uso, sino un sentido de mapa cognitivo, de un mapa que guía os procesos de cognición e construcción de coñecemento do propio público. Nese sentido, tamén creo que convén decir que o emprego da verba atlas fai un chamamento a ese tipo de público que cada vez temos máis, ou, bueno, como yo soñamos, que temos máis de público participativo, de público activo, de público que quere facer as cousas por sí mesmo, non ser simplemente un consumidor de produtos culturais. E o feito de que colla un libro e diga, isto non é atlas o uso, te está plantexando de volta sempre ao desafío de convertir ese libro en atlas por sí mesmos. Iso é o que podemos decir, porque claramente, ademais, detrás deso, como que César, e os sublinhastedes vos, o libro que fai tamén unha aposta por crear unha narrativa da prehistoria recente, da arqueoloxía e prehistoria de Galicia en termos precisamente de espazo, de territorio. Podíamos ter optado por outras alternativas, se pode facer un dos libros máis bonitos, me parece que a crítica internacional, pero non é como autor. A crítica internacional está máis ou menos de acordo con un dos libros máis bonitos dos últimos anos da historia da ciencia, este que fai realmente unha historia da Terra a partir dun canto rodado. E coche canto rodado, desde ese canto rodado como obxeto, como ente físico, fai ao final unha historia do universo, unha historia da Terra mesma. No fondo é exactamente
ven o Consello da Cultura Galega de inaugurar, que é Galicia Cero, de xuntar unha serie de obxectos que son centros, podían ser moitos máis e moitos distintos, a partir dos cales os obxectos mesmos poden poñer en xogo as evocacións necesarias para facer unha narrativa distinta. Hoxe creo que os especialistas en historia, arqueoloxía, sabemos que podemos facer diferentes tipos de narrativas a partir de obxectos de tipo moi distinto. Non, neste caso, optamos pola paisaxe, tanto o obxecto que é resultado precisamente da actividade humana. E iso nos dá un achegamento que permite aportar abrir unha ventana diferente para valorar a prehistoria recente e a arqueoloxía do país. Como decía César, en realidad o libro casi remata no momento en que a arqueoloxía non é a arqueoloxía e máis as ciencias paleoambientais non son as únicas disciplinas que maiormente poden reconstruir esa paisaxe, senón que empezamos a contarse a xeografía histórica, a historia mesma, a geoloxía, etc. E aí quedaron moitas cousas por decir, que ao mellor, algún día ao mellor, de feito, agora mesmo, se mellor tiveramos que conceber o seu libro, podría perfectísimamente haberse engadido toda unha serie de paisaxes que as investigacións actuales están cada vez máis marcando. En este momento é doado, por exemplo, facer unha arqueoloxía da primeira cristianización da paisaxe, como o están a facer sobre todo Marco García Quintela e Rebeca Blanco, como xeito precisamente de abrirlle o camiño á formación da paisaxe rural na Media. Se podría aínda poderíamos neste momento entrar máis a fondo nas paisaxes medievales, poderíamos chegarnos ao xeito que os coñeces ben, de como, por exemplo, a través das fortificaciones, a través da guerra de independencia de Portugal, se construye tamén país, se construye territorio baseándonos precisamente na fortificación, nunha nova paisaxe fortificada 1500 anos máis tarde, que é a paisaxe fortificada dos reinos, dos señoríos en loita. Poderíamos ter incluso vir a facer unha arqueoloxía da cidade barroca como paisaxe especial, que é algo tamén que temos avanzado nestes últimos anos, e moi recentemente incluso cada vez é máis doado facer unha arqueoloxía da paisaxe da guerrilla, posguerra, indo precisamente a ver onde están e como son e como pregaron a resistencia guerrilleira, como entregou a paisaxe de sitio activo para ser quen de opoñerse todavía de poñer un esforzo de resistencia, igual que poderíamos, por exemplo, facer unha arqueoloxía da paisaxe das minerías do Wolfram, do tráfico do Wolfram durante a guerra civil e a guerra mundial. Todo iso queda por decir porque limitámonos a facer unha arqueoloxía das paisaxes prehistóricas, da prehistoria recente, da prehistoria, en definitiva, como decía César, que pode estudiar a arqueoloxía. Quero tamén recoller outro cabo que abriu Villares ao falar. O libro non ten vontade historiográfica, a mellor é un erro, a mellor podría ter sido unha certa historiografía, podría ter sido un recuadro máis de información no libro, pero en un certo momento pensamos, non sei se foi atinado ou non, que para aliviar o espesor do libro non deberíamos de entrar a fondo na biografía e tampouco, por lo tanto, na biografía historiográfica. E iso seguramente oscurece, aínda que para o lector informado, creo que, como ti mostraches, e outro día tamén descubriuse o Labarta, na presentación en Vigo, é moi fácil descubrir detrás do libro a súa xenealoxía, xa non só o Cuyer, sino a súa xenealoxía en Jesús García Fernández e a súa xenealoxía precisamente no tempo precario. De feito, o libro ao final ten tamén unha máxia a esta forma de facer xeografía histórica que cando entre nós perfectamente desenvolveu o Otero Pedrallo e outros argumentos de Otero Pedrallo no libro, e me gustaría pensar que de feito Otero Pedrallo teria disfrutado o libro como unha forma precisamente de descubrir as razóns ou canta razón hai detrás de algunhas das conjeturas que plantexou. Isto non é algo que o libro visibilice ostensiblemente, pero penso que é algo que
de algún xeito o libro visibiliza non oculta. Fixeches moi ben, Villares, o recordar que o xeógrafo é zapato máis ollos. Eso ten moito que ver con que eu muitas veces teño ditos, pero que é a arqueoloxía da paisaxe. Que digo, non se pode facer arqueoloxía da paisaxe se facer unha operación cognitiva básica que poñer a cabeza cando os pés. É dicir, pensar nos pés. Porque cando pensas os pés, entón te decatas dos esforzos de andar por un lado por outro, de como se anda mellor ou se anda peor. Eso te permite comprender cousas que simplemente a mirada histórica ou arqueolóxica, simplemente pensada en termos de espacio, de cronoloxía, de periodización, non se decata. E aí onde surge precisamente a presencia e importancia da paisaxe como fenómeno a estudiar, que, como ben subliñaba César, o mesmo Bragado tamén comentaba, é unha paisaxe entendida en canto produto, o resultado da interacción dos seres humanos, das sociedades humanas, con un entorno físico que, por outra banda, tampouco é estático, senón que cambia por procesos naturales e cambia por procesos que teñen que ver coa reacción da natureza frente precisamente ao impacto humano. Isto que hoxe estamos a pensar, pola contaminación, polo crecimento demográfico exponencial, pola artificialización masiva do entorno no que estamos metidos, pensamos que isto é algo novo? Pois non, non é algo novo, isto acompaña de seu a humanidade, incluso a humanidade pre-agrícola, a humanidade anterior á introducción de formas de domesticación do entorno, porque os humanos empezan a ser a paisaxe simplemente, incluso aunque non modifiquen activamente, cando se sitúan cando é, e o pensan, que poñen nome aos sentidos e se decatan de que o Pico Sacro non é un monte normal, senón un monte distinto dos montes distintos, e poñen ese nome de Pico Sacro. Por lo tanto, un proceso de humanización do entorno ha existido sempre, e a mí gustame moito que Bragado diga repetidamente que o libro é un libro de intervención, porque efectivamente eso creo que é algo que atravesa claramente a vontade de coñecemento, a vontade de traballo que facemos o grupo de autores e autoras que colaboramos xuntos en moitos nas investigacións, no proxecto intelectual que temos personalmente teño a sorte de compartir con os compañeros e compañeras que engrandecen este proxecto constantemente, e unha das liñas dominantes deste proxecto é precisamente ser capaces de adoptar unha visión reflexiva sobre o que está a acontecer, sobre a historia que seguimos a facer, e utilizar esta reflexión para propiciar formas de intervención activa na cultura, na sociedade e no noso presente. O libro, nese sentido, que fai precisamente un chamamento, unha apelación a pensar a paisaxe en canto reflexo da racionalidade que os humanos voltamos sobre ela. O libro, nese sentido, recorda que o proceso de artificialización humano medio non é novo, senón que é vello, pero o libro tamén recorda que este proceso está ahora sometido a unha tasa exponencial de desenvolvimento que modifica o mundo de un xeito tal que xa vamos camiño de sustituir o vello proxecto neolítico, por decirlo desta forma. O proxecto que se abre con o neolítico da artificialización do mundo está a puntos agora de culminar con unha contorna que é totalmente artificial, que é totalmente, realmente case unha paisaxe urbana trasladada a escala, se non da totalidade do globo, de boa parte do globo. E o libro, nese sentido, creo que sirve para recordar que somos protagonistas, para ben e para mal, deste proceso. Como protagonistas que somos, temos a obriga, temos tamén a posibilidade de intervir activamente en él para ordenar ese proceso e para que ese proceso non simplemente nos volva peores como humanos, nos volva peores como sociedades, nos faiga víctimas dun desenvolvimento que nos pode comer, senón que temos a posibilidade de intervir activamente nese proceso a través da planificación, unha planificación que se ten que basar na reflexión. O libro, de alguma forma, penso que está a
a amistade e a confianza para presentar o libro. Gracias ao Consello de Cultura Galega por, unha vez máis, poñéndovos por diante das dinámicas culturais importantes